Estamos a falar dunha actuación que implica un peche de sete meses continuados, e o que prevemos é pois pechar o terceiro trimestre deste ano a partir do mes de outubro, e como dixo o director, ata o próximo mes de maio, será en maio do ano 2018 no momento que podamos poñer en servicio conxuntamente o treito 1 e o treito 2 conxuntamente.